E seguindo en Boiro, as peñas volveron a ser hoxe as grandes protagonistas das festas do verán. O Parque da Cachada encheuse de ambiente nunha cita xa consolidada que reuniu a miles de persoas. Preto dunha vintena de peñas xa se deran cita desde a primeira hora da mañá no Parque da Cachada para celebrar unha nova edición do tradicional Luns das Peñas, unha das xornadas máis multitudinarias das festas de Boiro. Xuntamos casi 20 peñas, están participando nos xogos 16 peñas, a verdad que moi ben este ano, e como sempre o Parque da Cachada cheo de xente con este colorido, é moi bonito ver o Luns das Peñas con este ambientaxo que temos no Parque da Cachada, a verdad. A organización xa destacaba o gran ambiente que se vivía pola mañá durante os xogos peñeiros, asegurando que ao longo do día alrededor de 3.000 persoas farían acto de presenza no recinto festivo. Así mesmo, un dos momentos a destacar foi o mangueirazo de honra dirixido este ano a Joaquín Ribeiro, considerado un dos impulsores desta celebración. Esperamos que pasen alrededor de 3.000 personas ao largo de todo o día por aquí polo parque. Arrancamos xa ás 12 con estes xogos peñeiros, agora ás 2 menos cuarto teremos o mangueirazo de honra que este ano dedicamos ao antigo presidente que era Joaquín Ribeiro, que foi o artífice do Luns das Peñas en Boiro no ano 2006 xa. E despois sesión vermú con Alestars, Diego Moreira, Santi Pulido máis Néstor Peña e a tarde DJs toda a tarde. Tras os xogos, a Festa da Auga e a sesión vermú, a programación continuou durante toda a tarde con música a cargo de distintos DJs. E como novidade, a organización instalou unha pantalla xigante para seguir o partido do Mundial entre España e Portugal, co obxectivo de que os asistentes poidan continuar desfrutando da festa sen abandonar o recinto. Hoxe hai partido, xoga España contra Portugal, montaremos unha pantalla gigante para que a xente non teña que marchar do parque, así que estaremos mínimo hasta as 11 da noite aquí dando moita caña e sobre todo divertindo a xente, que é o que se pide no día de hoxe. Dende a organización reivindican tamén que o Luns das Peñas sexa declarado festivo local, ao tratarse dunha cita plenamente consolidada no calendario municipal. É unha cita consagrada de sobra no noso concello, temos que dar continuidade ao largo do tempo porque a xente que hai no Luns das Peñas reivindicamos que algún día temos que conseguir que o Luns das Peñas sea festivo local e eu penso que algún día conseguiremos. Os peñeiros, pola súa banda, coinciden en destacar o bo ambiente e a importancia de manter viva unha tradición que cada ano reúne a amigos e familias. Estamos disfrutando, hasta fai un fresquiño, estáse de maravilla, estamos aquí todos bebendo, bailando, xogando cos xogos, unha maravilla, verdad? Polo menos non fai 39 grados, que se agradece bastante, verdad? Así que genial hoxe. Parece que colleron o día cuadrado, verdad? Coa calor dando unha tregua, o obxectivo é claro, bailar, divertirse e aproveitar unha xornada que xa consideran imprescindible nas festas de Boiro. Moita diversión, moito baile, estar cos amigos, cos nosos veciños, ca nosa comunidade. En Boiro, genial, como sempre. E disfrutar do noso pobo e do noso sitio, do noso lugar. O Luns das Peñas volveu a prolongarse ata ben entrada a noite, combinando música e convivencia nunha das citas con maior participación das festas do verán de Boiro.